Carreira e Guiño conmemorarán o 80 aniversario do afundimento do Cartagena número 3. O 5 de abril recordarase un dos acontecementos máis importantes da historia marítima da contorna. Diferentes entidades e particulares únense para conmemorar o 80 aniversario do afundimento do cerqueiro Cartagena 3. A Confraría da Guiña Carreira, a Asociación de Veciños de Carreira, a Asociación Cultural Francisco Lorenzo Mariño ou o Club de Xubilados traballaron conxuntamente para recordar este tráxico suceso e homenaxear as súas vítimas cunha xornada de conmemoración que se desenvolverá o 5 de abril a partir das 5 da tarde na Casa do Mar de Guiño. Recordar unha traxedia, pero ao mesmo tempo buscar que temos que recordala, porque é algo que nos vai a todos na piel. Compartir o 80 aniversario de Cartagena é unha homenaxe ás vítimas que ao final van a quedar para a historia. Queremos que queden aquí na cofradía, iremos poñendo pouco e pouco ca axuda de todos, pois historia que queda aí na cofradía para as próximas generacións, para que veñan aquí, para que no seu día pois podan contemplar e ver os barcos e ver como se traballaba aquí antigamente e o que era a cofradía desde o seu inicio. Están invitados a este acto todos os familiares e amigos dos tripulantes falecidos no afundimento do Cartagena 3, acontecido o 8 de abril do 1945. Esta homenaxe contará con 3 partes. Primeiro vamos a estar na Casa do Mar de Guiño, abaixo onde está o que é o Salón de Atos. Aí vamos a ter unha intervención de xente moi entendida e cualificada que nos vai a falar tanto de afundimentos o Cartagena e máis as cousas do mar, que é o que realmente nos interesa. Eu creo que vai a ser unha velada moi satisfactoria. Na que participarán poñentes como Marcial Mouzo, Fernando Patricio, Antón Loaces e Xosé Iglesias. Logo, arredor das 7 da tarde, realizarase unha ofrenda floral no Peirao da Guiño. E vai haber un padre que se ofreceu, que é o padre Luís, que é unha persoa entrañable tamén, e que quer vir a facer unha ofrenda aquí. Vamos a poñer tamén, ao mesmo tempo da ofrenda, vai a cantar un home que se chama Segundo, que é un patrón e mariñeiro de toda a vida, que vai a cantarnos unha canción, máis ben vai a ser o que é a salve, non? A salve mariñeira. E despois, como terceiro e punto final deste acto pola tarde, vamos a ter na nosa cofradía. E o que vamos a facer é, primeiro, vai a falar Juan José Prol, o creador desta páxina blog de sarsewordpress.com, donde nos vai a falar acerca do que é dos barcos en sí de aquí, do fundimento tamén. E tamén se presentará un mural feito en homenaxe ás vítimas e unha maqueta do Cartagena 3 realizada a man por Luís Crujeiras. Creemos que isto que vai a ser moi bonito e bueno, esperamos que entre todos pois que podamos disfrutar e ao mesmo tempo, volvo a repetir, isto é unha entrada, unha benvinida a calquera veciño ou calquera de fora que queira vir a observar e a mirar este evento. E ao mesmo tempo, volvo a repetir e incidir no mismo. A xente que non se sinta ofendida se hai algunha invitación que non se entere que nos a facemos, que sí, facémola a todo o mundo. E a xente, sobre todo, que está, son moitos anos, e a xente que está vinculada un pouquiño como amistad ou como familiar a este barco, pois que sepa que a invitación vai directamente hacia eles tamén. Juan José Prol recordou que a do Cartagena foi unha das maiores desgrazas que houbo en Aguiño e na contorna, xa que o seu afundimento tivo lugar en Corrubedo e nel faleceron os seus 23 tripulantes. O Cartagena, cando chegou aos baixos de Rinchador, non se sabe por qué. O mal tempo é unha das circunstancias, a pouca visibilidade que era de noite, pois é outra das circunstancias. Non se sabe por qué afundeu ali. Que a mala suerte de que non salvou ninguén. Por iso, hoxe en día, non sabemos a ciencia certa que foi o que realmente pasou. Ese pecio foi encontrado polo Cabalán, un día que o Cabalán era un buzo de Ribera, archiconocido, xa todo o mundo sabe, non fai falta que o explique. Un día foi ali, porque ali había outros pecios, entonces el dedicábase a desguazar barcos no fondo, entonces foi caer xusto encima do pecio do Cartagena. E viu cousas que lle impactaron, pero que nunca contou.
E Prol puido compartir esta historia grazas a un veciño da Guiño que xa faleceu e a recompilación que fixo ao longo dos anos. O vindeiro día 5, estes pescadores que perderon a vida no mar traballando serán homenaxeados na Casa do Mar da Guiño para que o seu recordo estea sempre presente.